12 de setembro do 2016, os parvos de sempre publican o seu último vídeo. Que pasou despois? Que foi da vida de Sandre e Alexandre? Por que deixaron de subir vídeo? A verdade é que foi un alivio para min que se foran a tomar polo cu, vamos a ver. Abusaban moito de min. Non sensualmente, claro, eso sempre foi consentido. Podes borrar este último. Normal que deixaron de subir vídeos, porque cada vez que subían un novo, compartíano por Facebook, por 50 grupos de WhatsApp, e se te pillaban a ti, tiñanlo que compartir tamén, que só é unha vergüenza andar compartindo esas cousas. A ver, o maior problema que tiña a xente con eles era que se creían que eran moi famosos. Vamos a ver. Se ata nun vídeo decían nunha manifestación que toda a xente ia ali por eles, vamos, non me jodas. Eran uns tipos moi exigentes, que cada vez que preparaban o guión, había que estudialo todos, eles non, pero nós tínhamos que estudiar o guión sempre, e actuar moi ben, a pesar de que eles tampouco é que actuaran moi ben, pero bueno. A min gravar cos parvos sempre gustaba moito, porque íamos por aí, pasábamoslo ben, saludábamos as fosefas, falábamos, facíamos o parvo e todo, e andábamos por aí, gravando con sardesas e todo, pero agora, desde que o deixaron xa non teño motivo ni para salir da casa. Eu creo que deixaron, non digo nada, pero eu creo que deixaron de facer vídeos porque se quedaron sin ideas. Tamén, cada vez que facían un vídeo novo, máis cutre era, que xa era difícil, Diga. Bueno, estou hasta narices que mandedes co chollo do mecano. Eu creo que o deixaron pola fama, porque despois que colleron os seus vídeos foron tan famosos, despois a xente non deixaba de seguirlos pola rúa, nin de pedirlle fotos, autógrafos e cousas desas, entón eu creo que o deixaron por eso, porque a vida do famoso é moi godilla. Que se volverán? Se Dios lo quere non, eu tamén vexo moi difícil. Que van volver? Sí, home, eu creo que sí. Bueno, chamar a ver o que di, porque eu tampouco se son quen de dicirche se sí ou se non. Ei, Esteban, que tal? Dime, que querías? Es que, a ver, son eu. Aló, que? Pregúntame aquí que me están facendo aquí un reportaje para a Gallega. A ver que cando volvedes a facer aquilo dos vídeos. A ti tamén che foron co conto. Fixo ben o Sander en pecharles a porta nas narices. Eso valles quedar moi ben cando publiquen o vídeo. Cando volvedes a facer o dos vídeos que me están preguntando, que me compre. Tiño presa. Bueno, pois supoño que cando teñamos algunha idea, pois faremos algún vídeo, e se non, pois non. Bueno. Pois olha, que vai ver. Nada que cando teñen ideas que volverán. E cando non, pois non.